24 barra A008 barra 000040. Se copia a cantidad que se nos asigna son 38.455,64, los cuales 37.345,63 van destinados a gasto corriente, 1.110,01 a investimentos. Pues explicaros así un poquito por encima, serían destinados 14.043,44 a reforzo ou ampliación do personal técnico ou administrativo aos tipos civis sociais do Concello. Irían 5.000 euros destinados a axudas de emerxencia, necesidades sociales, unidades de convivencia en risco de exclusión social. Despois irían tamén 10.622,19 para o servicio de axuda no fogar de atencións de carácter básico na modalidade de dependencia. Irían tamén 4.050 euros a creación ou ampliación dos servicios do fogar, neste caso irían destinados á pedagogía. E depois irían 3.630 irían destinados ao programa informático que utiliza o Concello. Para un total de 37.345,63. E depois temos 1.110,01 que van destinados a investimento, que serían para 2 escáneres para documentos. Ben. Bueno, eu entendo que as inversións que o equipo de goberno propón son necesarias, pero considero que son pouco ambiciosas, bueno, como toda a política en xeral que está facendo este equipo de goberno. Penso que destinar 5.000 euros a emerxencia social considero escaso para os 12 meses do ano nun concello onde a renda bruta per cápita media é bastante baixa. Por suposto, as partidas que axilizan a labor da traballadora social son sen dúbida benvidas e repercuten no benestar da nosa veciñanza. Mellorar a súa labor co reforzo de personal a xornada parcial, bueno, pois é mellor que nada, non? Pero insuficiente, porque ademais quen exerza ese posto de traballo ou estar a media xornada, pois vais a topar nunha situación de precariedade e inestabilidade laboral. Por tanto, penso que é unha medida que temos que preservar. Tamén quería recordar que o servicio de axuda a domicilio está en precario. Está xestionado con parches e obsoleto e que debe ser licitado canto antes polo ben de todas e todos, porque ademais podería encontrarse nunha situación de presunta ilegalidade. Chamoume a atención que o punto I estea dotado con 0 euros para a veciñanza. Comentar que este punto fala da adquisición de equipamento técnico asistencial para acceder a persoas con recursos limitados e que precisen material tales como grúas, camas articuladas, cadeiras de rodas, etc. E ademais teño a proba fehaciente de que hai xente que o pediu porque o necesita e que non se llevou. Tamén, se me permite, quería expresar que lamento que a Diputación da Coruña non dispoña dunha partida que destine fondos orzamentarios para a apertura do punto de atención á infancia. Así como que lamento tamén que os concellos da volta poñan en marcha servizos sociais que nada teñen que ver cos que temos en Laxe, que son os elementaris. E, bueno, todo isto unido a que non se exixe a Xunta, isto é Diputación, pero non se exixe a Xunta que dote de maiores partidas cara a estas finalidades. Bueno, iso non so voto, insisto, entendendo que é un gasto necesario, eu voume abster. Bueno, eu teño varios puntos, quería algunha aclaración. Do total dos 38.000 euros, 38.000 e pico euros que se asignan polo POS para servicios sociais, realmente eu considero que só o 50% van a servicios sociais. Aquí hai 1.110 de adquisición de equipamento para o desenvolvemento dos programas de servicios sociais, non especifica máis. Dixete de investimentos, se echa algo de escáneres. Sí, dos escáneres que solicita o servicio de axuda fogar. Solicitan a técnica de servicio de axuda fogar.
para a súa tarea. Vale, non vou discutir se son necesarios ou non, porque non entendo para que queren os dous escanos, non vou decir nada deso, pero o que si despois hai outra partida que vai de 14.000 euros que son para personal do Concello, ampliación de personal técnico administrativo adscrito aos servicios sociais do Concello. Isto é de personal do Concello ou é personal da empresa concesionaria dos servicios sociais? É para ampliar o personal do Concello. Según di o informe, levamos 2 anos que non temos ese personal. É dicir, que entre os 14.000 do personal máis os 3.630 para o software, compra de un software 3.600, un programa informático. É dicir, que entre un programa informático, entre o personal e un investimento en uns escáneres, alaban o 50% do presupuesto. Son ferramentas que solicita... Sí, non, pero eu o que quero dicir é que non me parece xusto ou non me parece lógico que a mitad do presupuesto de servicios sociais que se pide a Diputación non vaya directamente a servicios sociais. É dicir... Isto vai todo a servicios sociais. Estes 2 anos que non se contratou esta persona, eses cartos estaban destinados para esa persona, foron para o servicio de axuda rural. Eso non é que vayan de vos. Eso é o que me refiero. Podense mover, non son cantidades fijas. Bueno, pero aquí as partidas estas son as que están aquí que non se propoñedes vos. Porque nos propón, se te digo. Despois hai outra, eu estou puntualizado máis o que vexo aquí, non? Hai outra parte que é o da podoloxía. Eu entendo que hai moita xente que necesita que esa asistencia podolóxica. Pero había un autobús antes da Xunta que viña a facer eso, non? Sí, pero este servicio para as persoas que están encamadas ou teñen pouca mobilidade. Según o que me cobra a min o meu podólogo, aquí dá para 200 personas. Bueno, aquí estas solicitas de presupuestos. E na que cobro o doble. 100 personas, hai 100 personas encamadas neste municipio. A ver, podes preguntar aos vecinos a ver se están contentos ou non con os servicios, se algo que demanda. Non, contentos evidentemente, tamén estou contento eu cando me pagan. Quero decir que me parece... Cando se fai a contratación, non se contrata dedo, se solicitan tres presupostos, e levo ao traballo a empresa que un precio máis adecuado ao mercado. Non é, non sei, o podólogo, pois, cando solicitamos pois avisamos a ti e mándanos o podólogo que viene por aquí. En fin, a podoloxía é un servicio que foi solicitado por moitos vecinos, por eso se dá. Depois hai unha pregunta tamén que quería facer, que hai unha axudas 5.000 euros de emerxencia, axudas de emerxencia de necesidade social, necesidades detectadas. Cada vez son máis as persoas que veñen de xeito irregular e sen ingresos. Podeme dicir a que se refere eso? Aquí non temos pateras, que eu sepa. É dicir, que estamos acollendo... As axudas non se conceden ás persoas que están irregulares, Bueno, non sei. aquí ven, cada vez son máis as persoas que veñen de xeito irregular e sen ingresos. E tamén as familias de Laxe con menos recursos económicos. Eu estou de acordo que eses recursos económicos sean para as familias de Laxe. A que entre servicios sociais que realmente máis o necesitan. Sí, pero a miña pregunta é eso, que significa isto de persoas que veñen de xeito irregular? Pues cada vez veñen máis xente, pero si as persoas que están de xeito irregular non reciben esas axudas. Sí, pero está despedindo 5.000 euros para eles. Non para eles, para as persoas que o necesitan. Ben, esa era a única puntualización que quería facer. Sí, nada. O primeiro de todo, pues, sinalar que nos resultou bastante complexo poder acceder á documentación toda deste expediente, porque si traballas e todo eso non che dá tempo a poder vir polas mañans aquí a solicitado. Pero bueno, máis ou menos xa contábamos que como iría distribuído e para explicar que xa sabemos. En canto ao que se solicita, tanto en gasto corrente como en investigar, pues, supoñemos que, claro, son informes feitos dende a técnica de servicios sociais e
e que son cousas necesarias, sobre todo, e na que se xa media xornada, o posto de administrativo, e máis tendo en conta a situación en precario que están os servicios sociais aquí, coa baixa prolongada da educadora familiar, que se cubriu, pero despois o marchar esa persona sigue estando sin cubrir e que deixa os servicios sociais nunha situación bastante precaria no Concello. E non por ese lado, ben, en canto os cartos que se precisan para as unidades de convivencia que están en situación de risco, pois aí saberán 5.000, a mí pareceme poucos, pero Dolores saberá o que é necesario. A cantidade que aporta. Sí, non, eu digo que me parece. Ojalá non soportaran máis cantidade, de feito, este ano soportaron menos cantidade de dinheiro. Sí. Despois, en canto a que 10.000 vayan para o SAF, estamos na mesma situación de precario, con un concurso que hai que sacar, e con todos os problemas que xa vimos denunciando en pleno tras pleno, que tedes que sacar un concurso e que hai que solucionar. En ese sentido, estamos traballando nos plegos, que a situación sí está en precario que o contrato, pero que o servicio non. O servicio non, pero a situación do contrato sí. Sí, E unímonos tamén o que sinalaba Fernando é que tedes que seguir exigindo a Xunta que dea máis cartos aos concellos para o SAF. Eu creo que aí está totalmente equivocado. Para empezar, 630 euros menos na súa diputación co ano pasado. Falamos do servicio de axuda ao fogar. O servicio de axuda están aí os números. Sí, pero a concesión, o sea, que se ten que encargar dos O servicios servicio sociais de da axuda ao Xunta. fogar que se tiña que encargar. O Concello tiña que ser a coste cero. Tiña que ser 50% o Estado, 50% a Xunta. Claro. A Xunta agora vai meter 3 euros máis por persona. Aquí hai unha parte que non está cumplindo, que é a do Estado, que debe a Xunta 3.500 millóns de euros. Se o Estado fixera ese pago mañana, o Concello non pagaría un duro dos servicios de axuda ao fogar. Pero claro, vos estáis sempre o mismo mantra, a Xunta. E vos desde Madrid estás apoiando un goberno que está máis que facendo daños galegos. Pero bueno, é mellor meterlle a culpa a Xunta. Sí, máis de 3.500 millóns de euros debe. O Estado, Pois que a Xunta lle pide ao Estado. xa que piden. É que é así. Eso por outro lado. E en canto ao do servicio de podoloxía, nada, simplemente, si que se pediron 3 presupostos antes dos orzamentos, antes de concedelo a esa empresa. Unha preocupación. Sí, a ver, eso nas contratacións van se facendo sempre. Pregunto, vale. Volvemos a de sempre, se houbera máis cartos para SAF, houbera máis cartos para outras cousas, este pois adicional podería encargarse pois de máis investimentos pois para renovar grúas ou que houbera unha máis, ou incluso pois, para axudar a manter ou abrir o PAI. Pero, bueno, os cartos son os que son, os decides solicitados. Con respecto do PAI, que aquí non podemos, non se poden destinar, xa preguntamos. Vale, moi ben. Votamos, se queredes. Votos a favor. En contra. Abstencións. Cinco. 5 abstencións. Sí, perdón, pero sí.